Vídeo 11. Subir podcast á canle. Para subir un podcast á nosa canle de iVoox, deberemos acceder á conta na plataforma www.ivox.com. Premeremos no botón Subir, que se atopa na parte superior dereita da pantalla. A continuación, amosarásenos unha pantalla na que poderemos seleccionar o ficheiro que queiramos subir dende o noso ordenador. Premeremos no botón Seleccionar archivo e abrirásenos o buscador de carpetas do ordenador. Escolleremos o ficheiro que se cargará tal e como vemos na imaxe. Agora deberemos cubrir os distintos campos informativos obrigatorios sobre o noso programa. Comezaremos con Título del episodio, poñendo o título do noso podcast. A continuación, cubriremos o campo correspondente á Descripción del episodio. Seguiremos escollendo a categoría do noso podcast. Neste caso, nos escollemos Hijos e Educación. Tamén deberemos poñer alo menos unha etiqueta relativa ao podcast. Despois, escolleremos xénero. Neste caso, podcast. Idioma, no noso caso galego, e de xeito opcional, poderemos subir unha imaxe relacionada co podcast. Agora, teremos que escoller o programa onde vai estar incluído o podcast. Neste caso, e ao ser a primeira vez que facemos este proceso, tan só nos aparece a opción Crear nuevo programa. Cubriremos os datos poñendo o nome do programa, descripción, xénero, categoría, etiquetas correspondentes, o idioma e, se queremos, unha imaxe. Lembremos que isto só temos que facelo a primeira vez que creamos un programa. Nós recomendamos crear un programa por curso escolar, onde albergaremos todos os podcasts dese curso. Por último, poderíamos asociar unha publicación directa do noso podcast nas redes sociais. Remataremos aceptando os termos e condicións legais de iVoox e cubrindo o texto de verificación se o houbera. Premeremos no botón de enviar audio. Se todo vai ben, aparecerá unha pantalla que nos indique que o audio se creou satisfactoriamente e que se está procesando. Nuns minutos debería estar subido. Podemos verificalo premendo na zona privada, tal e como se ve na imaxe. Dependendo do tamaño do ficheiro, tardará máis ou menos en procesarse. Unha vez estea listo, xa poderemos acceder a escoitalo premendo na icona do ollo, como vemos en pantalla. Dende aí, poderemos darlle a reproducir para escoitalo ou tamén teremos a opción de compartir, que nos permitirá compartir directamente o podcast a través dunha ligazón, envialo por correo electrónico ou ben incrustar un reproductor na nosa bitácora ou páxina web mediante o código HTML, tal e como amosamos no vídeo. Xa dicíamos anteriormente que ao subir un novo podcast non é mester crear un novo programa, como podedes ver na imaxe. Xa nos aparece creado e só teremos que engadir directamente o podcast a ese programa. De todos os xeitos, a maiores, seguiremos tendo a opción de crear un novo programa se así o desexáramos.